todo el tanto por ciento para llegar al retiro sin penas ni sufrimientos. Nunca nos sobraba nada. Bueno, saben vostedes que quincenalmente están connosco, aínda que estas semanas atrás estiveron máis veces, están connosco os componentes de Modepen. Temos falado nas últimas intervencións da manifestación nacional, que a nivel nacional vai ter lugar este sábado en Madrid. E dende Modepen, bueno, están aquí de novo para lembrarnos os motivos desa manifestación e tamén a posibilidade de que vostedes se una a ela. Están connosco Eloi Delgado, bo día Eloi. Hola, bo día. E Manuel Martínez Tato, bo día Manuel. Bo día. Que tal, como estades? Bueno, por onde empezamos, Manuel? Lles lembramos a xente os motivos polo que se van a manifestar en Madrid, ou algúns deles? Bueno, os motivos son múltiples e todos relacionados co benestar social. Mira, desde as xubilacións, a sanidade, a educación, etcétera, etcétera. Fundamentalmente, un do eslogan principal nestes momentos, digamos, por chamar o que consideramos que en primeira línea é o tema da auditoría. A auditoría das contas da Seguridade Social é un tema importantísimo, ou consideramos que é importantísimo, que o que vai a aclarar o bulo ou a filosofía que están aplicando todos os medios de represión, vamos a deixar as cousas polo seu nombre, de que non hai diñeiro e que son inviables as xubilacións da Seguridade Social. Que non vai a clarificarse esa auditoría onde foi o diñeiro que se malgastou fora dos seus cursos legales, non? Que se utilizou para miles de cosas. Se está dicindo, por exemplo, a auditoría de contas fixo un preestudio fai casi 2 anos e decía que entre comillas, desde o ano 80 hasta o 18, que foi do 80 ao 18, fixeron que, máis ano menos, de que a estimación, sin entrar en profundidades, que andaba polos 150.000 millóns de euros. Non? Sabemos todos que hai outras contas feitas tamén por economistas e especialistas e se baraxa desde os 250.000 millóns aos 500.000 millóns. Entonces eso é o que está entre 150.000 e 500.000 millóns é o que baraxan distintos entes. Cal é a solución de sabelo? Auditoría de contas, que faga unha auditoría como Dios manda, pero non desde o 80, sino pedimos que se faga desde o 63, que foi cando empezou a ser un pouco serio o tema da Seguridade Social. Completa de onde se derivaron os diñeiros. E ao final, pois, resultará o que resulte. E o que diga a auditoría, nós vamos a dalo por bo, porque non hai outra alternativa. Por eso consideramos que eso é importantísimo, esa reivindicación, e de feito no mes de xaneiro no Parlamento se aprobou o facer a auditoría e se marcaron un tempo máximo de 6 meses. Bueno, onde van eles e non se empezou a facer. Entón, claro, por eso estamos reincidindo, presentamos fai un mes, máis ou menos, sobre máis de 300.000 firmas para remachar e que se poña, que se ejecute o acordo ese parlamentario. Ese sería, desde logo, un dos motivos que vos levan a Madrid. Hai máis, Eloi? Sí, non cabe duda que hai unha serie de motivos esenciales, logo hai outros, digamos, que cos que vamos a ir mentalizándonos pouco a pouco, e a partir do ano que ven a guerra irá por esa banda, porque a verdad que isto é un sin vivir, e aparte non parar nunca, porque unha vez solucionas un tema resulta que hai 10 esperando. Non cabe duda que o tema da auditoría é sangrante máis que nada, porque a través porque ademais isto no Parlamento se aproban unha serie de decretos con tempo e forma, e resulta que pasou tempo e nadie dá explicacións e ao final non se leva a cabo. Nós sabemos cuáles son as razóns, non fai falta, porque aparte de vello non somos parvos, e non fai falta que nos digan por que non se fan certas cuestións. É dicir, sin ir máis lonxe, é certo que queremos saber a donde foron a parar a maioría dos cartos que se desviaban da Seguridade Social un ano tras outro. O querer sabelo non quere dicir que exijamos que nos lo devolvan, esa é unha utopía, pero para pôr un exemplo,
hasta o ano que ven había estimou o propio Tribunal de Contas que efectivamente había 104.000 millóns de euros que se esquilmaran a Seguridade Social nos últimos 2-3 anos, e este ano nos venden que a Seguridade Social ten 90.000 millóns de débeda. Oiga, devolvanos esos 104.000 millóns que ademais están xustificados. Son os que se invertiron de forma, digamos, sin cumplir ca lei, e acudían ao peto da Seguridade Social e pagaban as pensións non contributivas, por exemplo. É dicir, sí. Ahora admitiron que eso, ahora sacaron este ano. Esperemos que eso perdure. Con eso, teríamos superávit de abondo. E aparte, seguimos tendo superávit porque son superiores os ingresos de cotizantes que os das pensións. Eso está demostrado e, ademais, cando nos lo dice o Tribunal de Contas, non vai falta que vayamos a ningún experto exterior. Bien, eso é primordial para partir dunha vez cas cousas claras, e cando saíamos a calle, cando lle digamos aos nosos herdeiros, os que veñen detrás, oye, non perdade de vista isto, porque por aí é por onde se nos vai a ir, digamos que o engaño este permanente que nos fan a diario. Logo, pedimos, exigimos, porque ademais teñen acordado, que se respete o IPC real, que esa veremos este ano. O ano pasado nos la pegaron, digamos, nos rebasaron pola izquierda. Falando en términos futbolísticos, ou para que nos queira entender. Non foi IPC real, foi IPC que lle chaman ponderado, estimado e la leche. Bien, este ano sabemos como anda o IPC, sendo moi generosos, o 10%. Sí. Bien, estima que nos la meten doblada, nos sacan no sé qué del petróleo y la guerra de Ucrania no sé qué, y se queda en el 8. Pero nos tememos que a mellor hasta nos regatean por aí, visto as declaracións de representantes políticos, incluso de algúns que, por sorte ou por desgracia, porque van seguir facendo o mismo, aspiran a gobernar e che digan que con el 3% vamos servidos, digo, hombre, viva la Madre Superiora. Entonces, se vai a exigir como unha cuestión primordial, e se vai facer un seguimiento. E agora, cando se aproben, porque se van a aprobar presupostos seguro, porque, home, acordado dunha cuestión. Eu reconezco que os políticos, cando queren, saben xugar. No presuposto, nos presupostos deste ano, pola porta de atrás, é moi curioso que lo tocan solo aquellos que le interesa, os parlamentarios se suben o 4% o sueldo. E eu recórdome a mí mismo e aos pensionistas, os que estamos aí ahora mismo disfrutando delas, que a maioría non chega a 1.000 euros, por desgracia. Somos 9 millóns, e máis da mitad non cobran esos 1.000 euros. Pensado un pouco. Se a nós nos suben con moita sorte depois de pelexar en Madrid, en Barcelona, en Galicia, no Baixo Miño, o 8 vai supoñer nunha pensión media 60 euros como mito, e logo ven o IPC, ou digo o IRPF, que é outra historia. Bien, 60 euros. A media dos parlamentarios e cargos deste tipo, co 4%, non vos vou dar cifras, a mí me salen como mínimo 250 euros ao mes. Digo eu, vamos a ver, todo sale dos mesmos presupuestos, vivimos todos dos impostos. E a nós nos dicen que incluso que pretendemos arruinar o país, acabar coa economía do país, porque pedimos que se nos suba o IPC de unhas pensións que a veces son miserables. E eu só pregunto, con que cara e con que moral estos políticos, estos representantes que deberían ser os nosos defensores, máis outros cargos tipo director del Banco de España e non sei que tienen narices, se atreven a abrir a boca e decirnos que non somos culpables de nada. Oiga, de eso nada. Por lo tanto, somos 9 millóns e medio de pensionistas, pues todos a la calle. Está visto, está demostrado, por desgracia, que tenemos que ir casilla de rodas, pero seguir defendendo o noso. E esa manifestación que vai ter lugar o sábado en Madrid, se pode ir desde aquí. Manuel, aínda hai prazas nos autobuses, que sabedes diso, como hai que facer para unirse? Hai plazas que ir ainda algunhas plazas. O autobús de aquí saldrá de Tomiño, pasará por diante o Gadi, ali a la parada, e de aquí vamos a recoller xente en Cangas e seguimos para Madrid. Vale. Hai plazas.
En Madrid o recorrido non é moi largo. Simplemente pasaremos por diante do Parlamento ali para saludalos. Hasta Callao, desde a plaza. Pero eu queria dicir unha cousa. Eu creo que xa está ben de que seamos incapaces de facer nada por nós mesmos. Vou vos contar unha anécdota. O día 1 deste mes saliron de Alciras, Valencia, 22 xubilados. Entre elas, unha muller de 83 anos, que na súa vida anduvo e vai facer 300 kilómetros para estar o sábado en Madrid. E entrevistaron a esa muller nos medios de comunicación, que non vou dicir cal foi, entrevistouna, e entre outras cousas dixo que ela iba a Madrid a pé, cousa que na súa vida fixo, e máis que non lle gusta andar, porque considera que xa está ben de que pagamos o avestruz. Non dixo esa palabra, unha parte máis fuerte, entonces, e que o que non chora non mama, dixo personalmente. E que a xente que espabile, e que ela iba para dar exemplo de que o que hai que facer para defender o benestar social. Iso, unha muller de 83 anos, que leva xa 14 días de Valencia a pé, que fa unha media de 20 e 30 kilómetros diarios. E un me pregunta, aquí xente de 40, 50 anos un sábado non pode ir a Madrid sacrificarse porque marchamos ás 3 da mañán e chegamos aquí de noite ás 9 ou 10 da noite. Tampouco, home, pois sí, o autobús, claro, pero vamos, o sea, o sea que non lo entendo. Non. Bueno, pois aí queda, non teñen que ir a pé, poden ir en autobús, se poñen en contacto. Sí, tes o número de teléfono? 669-420-483, preguntar por Alfredo, xa está. Moi ben. E nós, pois eso, seguir un pouco E a próxima na brecha. A próxima vez que veñades, pois faremos balance desa manifestación e dos fruitos que deu. Seguiremos tocando puntos que hasta que pasa a manifestación non queremos marear tampouco a xente, porque de alguma maneira habrá tempo de reivindicar e, por desgracia, ocasións de sair e motivos. Seguramente habrá tempo e motivos. Gracias, Vivo Día. Chao, moitas gracias a vos.